Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es lunes 23 de septiembre y comenzamos este informativo repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. La jueza decreta el archivo de la denuncia de Jácome contra los audios difundidos por La Región. Por otra parte, este viernes comienza la 29ª edición del OUF, con una programación amplia y para todos los públicos. Y además, la Xunta ya entregó el plan funcional de la Plaza de Abastos y garantiza que cofinanciará la obra. Comenzamos. La jueza ampara los audios y archiva la denuncia de Jácome contra su difusión. El juzgado de instrucción número 2 de Ourense ha decretado el archivo con fecha de 13 de julio de la causa abierta por la denuncia que el alcalde de Ourense, Gonzalo Pérez Jácome, presentó por presunta revelación de secretos contra los periódicos La Región y La Voz de Galicia a raíz de los audios divulgados en mayo de 2023, en los que éste, en conversación con sus allegados, se jactaba de la presunta comisión de delitos. La magistrada, que da plena veracidad a los audios, como demostró el peritaje, sostiene que es imposible la identificación del autor de los mismos, por un lado, y por otro, precisa que aunque fuese posible, el propio Jácome en su declaración admite que las grabaciones eran sobre cuestiones profesionales y no personales. La magistrada apela en todo caso al interés general de la información, en la que aprecia el posible comportamiento irregular o ilícito de dirigentes políticos municipales y no se hace mención alguna a una manipulación como inicialmente había defendido Jácome. En la documentación sobre la causa, Jácome reconoce abiertamente ser la persona que habla en las grabaciones y señala con nombres y apellidos a los colaboradores que aparecen con él. Incluso señala el lugar en el que se producían dichas conversaciones. Eso sí, precisa que estaban sesgadas, algo que la jueza no aprecia. Además, admite el alcalde que esas conversaciones se refieren a cuestiones profesionales, lo que a juicio de la magistrada echa abajo cualquier resquicio de ilícito penal por parte de los periodistas que lo difunden y una posible revelación de secretos. O OUF presenta a súa 29ª edición consolidándose como un festival de referencia en Galicia e motor económico da provincia, cunha programación ampla e diversa. Ourense volve ser o centro do cinema en Galicia do 27 de setembro ao 6 de outubro, cunha programación diversa en olladas, estilos e con proxectos de profesionais consagrados e novos talentos do cinema. O festival transformará un ano máis a vida cultural e social da cidade, achegando unha programación de calidade coa consagrada sección oficial internacional e o mellor do cinema galego actual na sección oficial Panorama Galicia. Ademais, o evento ofrece outras actividades para toda a familia e impulsa o talento mozo cos certames Fas Curtas e Fas Movies. Entre os días 27 de setembro e 6 de outubro proxectaranse 60 filmes de ficción, documentais e animación en diferentes formatos. Sumarán un total de 101 sesións repartidas en seis salas. Son números obxectivos propios dun festival que actualmente lidera en Galicia no seu modelo por número de salas e de filmes programados en varios bloques, tres seccións competitivas que inclúen a única destinada ao cinema galego, Panorama Galicia, exposicións vinculadas ao audiovisual este ano cos fotógrafos Manuel Outomuro, Brais Lorenzo, publicacións propias que se reparten entre os catálogos aos mencionados artistas de fotografía e as monografías dedicadas a Fernando Rey, ao filme Raíces e a rodaxe de Monseñor Quixote aquí na provincia. Varios premios de honra que permiten recoñecer a oito profesionais que se achegarán a Ourense nestes días. Está organizado pola Fundación Carlos Velo co patrocinio principal da Deputación de Ourense e o apoio da Xunta de Galicia. Resaltar que o festival medra e mellora ano tras ano. Nesta edición fíxose un gran esforzo para ofrecer un programa amplio e moi diverso, como acabamos de escoitar de boca de Miguel Anxo. Polo que felicito a todo o equipo que traballa no festival dende que empeza a organizarse e o que se vai incrementar nestos próximos días. Gran parte dese equipo son membros da Fundación, entón quérolles dar especiais gracias por levar o nome da Fundación a tan altos niveis. O documental é o formato predominante nesta selección de filmes de 10 proxectos participantes, sete son documentais. Ademais, dentro de Panorama Galicia atópanse estreas a nivel mundial, como a do documental Adolfo Domínguez, El eco de otras voces, sobre o deseñador galego dirixido pola súa filla Adriana Domínguez. O audiovisual galego está, pois, quizáis no seu mellor momento, tanto en termos de recoñecementos, temos todos na memoria o premio de O Corno que recibiu na pasada edición do Festival de San Sebastián, que agora se está celebrando, pero moitos premios máis, e tamén en termos de actividade. Agora mesmo temos en Galicia seis grandes rodaxes que se están levando a cabo, dúas delas nesta provincia de Ourense, a película Tralovento de Zeitun Films, que tiven a oportunidade de visitar a semana pasada, e onte a noite conquistei Tebas, que tamén está de Fílmica Galaica, tamén está tendo a súa rodaxe no concello de Bande, o que demostra a fortaleza e o bo momento que vive o noso sector. E sempre digo que os festivais de audiovisual son unha parte imprescindible deste sector, e en Galicia temos a sorte de ter un amplo panorama de festivais con distintas ubicacións xeográficas, con distintas orientacións, distintos formatos, e todos eles necesarios e todos eles complementarios. En total, proxectaranse 60 películas de ficción, documentais en animación repartidas por distintas salas da cidade. A sección oficial internacional proxectará filmes con ata 19 países representados, de directores novos ou de gran traxectoria, que firman películas recoñecidas no circuito de grandes festivais. Non debemos perder efectivamente esa ambición de facer grandes cousas e que a Calpurnia se transforme todavía máis, porque xa o é, nun obxecto desexado como sinal de triunfo, como sinal de recoñecemento. Pero o certo é que o camiño se demostra andando, e para eso convén recordar que aquí, detrás desta presentación e detrás de toda esta actividade que hoxe iniciamos, hai un grupo de xente traballando desde hai moito tempo, un grupo de xente que estes días está todavía máis en tensión e, sin dúbida ningunha, un grupo de xente que colle ese traballo, colle sobre todo esa enorme responsabilidade que supón seguir esa traxectoria xa de 29 anos e tratar de non fallar, pero non solamente tratar de non fallar, tratar de superarse, esa é a clave. O OUFF, por outra banda, segue coa firme intención de mostrar Ourense, a cidade e a provincia, como un escenario de cine, lugar de grandes rodaxes na historia do presente e fogar dunha industria cultural dinamizadora do territorio. O primeiro encontro literario de cinema enmarcado dentro do OUFF celebrouse o venres pasado e estivo a cargo do guionista, escritor e produtor Pepe Coira, quen presentou o libro Las costuras del guión, textos de cine e vida, de Daniel Domínguez, falecido no 2020. Coira é o responsable da edición desta recompilación de textos do recoñecido guionista, extraídos dos seus artigos publicados no blog personal La Escuela de los Domingos. O libro ofrece unha visión única e profunda da narrativa cinematográfica dende a perspectiva dun narrador experimentado. A Xunta garantiza que cofinanciará as obras pendentes para reabrir a Praza de Abastos. A Xunta de Galicia cofinanciará as obras da Praza de Abastos número 1 de Ourense para reactivar a actividade nesta infraestructura estratéxica coas máximas garantías para comerciantes, veciños, concello e a propia cidade. Deste xeito, o Goberno autonómico contribuirá a facilitar e realizar nas mellores condicións o traslado dos comerciantes dende a súa actual ubicación provisional na Alameda e dar continuidade ao seu compromiso para retomar a actividade no mercado. Para poder avanzar nesta folla de ruta, o Goberno galego incide na necesidade de axilizar o máximo posible a entrega e recepción das obras que se están a realizar no interior e exterior do mercado. Nesta cuestión traballa o Concello de Ourense e é fundamental para que os técnicos dos gobernos municipal e autonómico, así como dos propios praceiros, poidan rematar de perfilar o cronograma das actuacións e orzamentos necesarios e acometer a seguinte fase da obra, que debe culminar co traslado dos praceiros ao edificio histórico. Dentro desa vontade de colaboración institucional da Xunta tamén se enmarca a elaboración do Plan Funcional, financiado polo Executivo Autonómico e xa rematado e entregado en menos dun mes, prazo estipulado cando se asinou o convenio para a súa elaboración o pasado 3 de xullo, tras ser aprobado polos praceiros. Este documento foi clave para poder avanzar no proceso. O quinto Congreso Internacional da Auga dedicará especial atención á xestión empresarial e turística dos recursos hídricos. Nel presentaranse arredor de 40 traballos multidisciplinares. Ofrecer un punto de encontro para reflexionar e intercambiar coñecementos sobre aspectos significativos relacionados coa auga, adicando especial atención á xestión empresarial e turística dos recursos hídricos como os termais. Con este obxectivo, a Universidade de Vigo celebrará esta semana do 25 ao 27 o quinto Congreso Internacional da Auga, que nesta ocasión leva por título A auga como recurso sostible, ciencia, empresa e benestar. A iniciativa forma parte das accións do Campus Auga, o proxecto de especialización do Campus de Ourense, acreditado pola Xunta de Galicia. Cada edición, a organización do congreso rota entre as diferentes facultades e escolas deste campus. Así, nesta ocasión, estará organizado pola Facultade de Ciencias Empresariais e Turismo, ademais da Vicerrectoría do Campus de Ourense, e conta coa colaboración de Expourense e o apoio da Xunta de Galicia e a Deputación Provincial. O evento permite dar visibilidade ao Campus Auga e afondar en temáticas estratéxicas para el e para a provincia, como a xestión termal. O congreso ten un carácter multidisciplinar, abordando aspectos específicos relacionados coa temática da auga, tales como a súa xestión en empresas de turismo, o patrimonio hídrico, o turismo deportivo e o termalismo. Dentro da temática xeral sobre a auga, esta quinta edición propón analizar diferentes liñas de investigación nas que se vai contar coa participación de especialistas de referencia que, ademais de contextualizar a materia, exporán diferentes resultados ou modelos de investigación. La Xunta incorpora el carril bici a la senda del Barbaña. La idea es que se pueda completar un trayecto entre el norte y el sur de la ciudad que rondará los 4 kilómetros. La Xunta de Galicia se prepara para iniciar un nuevo tramo de obras en la senda peatonal que discurre paralela al río Barbaña. En esta ocasión se pretende incorporar un carril bici al trecho del itinerario entre Expourense y el Pabellón de los Remedios a la altura de la calle Avilés de Taramancos, con un tramo inicial de 250 metros que se acotará durante las próximas semanas en el paseo. Esto provocará que la senda peatonal ya activa tenga que ser acotada para dejar espacio a la maquinaria de construcción. Las obras de esta senda forman parte de una actuación conjunta de las Consellerías de Presidencia y Vivenda, que supondrá una inversión de 5,4 millones de euros en la ciudad por parte del Ejecutivo Autonómico. La idea es que se pueda completar un trayecto a pie entre el norte y el sur de la ciudad, que rondará los 4 kilómetros cuando esté terminado. Además del carril bici, se trabaja en estos momentos en otro tramo de la senda que conecta la estación intermodal de Ourense con el puente romano. Una vez terminada esta senda de 4 kilómetros, se sumará a la actual red de sendas peatonales y ciclistas de la ciudad, conectando sus principales puntos de interés. La construcción forma parte de la estrategia de mobilidade que la Xunta está ejecutando gracias a los fondos europeos Next Generation. O Teatro Principal de Ourense acollerá a estrea de A música de Vicente Risco e a Loba Branca. A música ten ondas como o mar, a música é Vicente Risco. É o nome da xornada que o sábado 28 abordará en Allariz os aspectos materiais e inmateriais do legado de Vicente Risco, pero na que tamén se vai reivindicar o papel da súa esposa, María del Carmen Fernández. Risco tuvo unha relación inmensa e intensa coa música desde moitas perspectivas, tanto desde a perspectiva do estudo etnográfico, antropolóxico, como desde a perspectiva dunha persoa melómana que disfruta da música. Polo tanto, poderíanse facer 10 xornadas distintas sobre o mismo tema. Nós escollemos esta como primeiro chanzo desa escaleira que nos levará a ese paraíso musical. Cando calquera persoa chega á Casa Museo Vicente Risco, que tería que ser Vicente Risco María del Carmen, por qué? Porque o primeiro que nos percatamos ao pensar na música é atopar un piano que está na sala de estar da casa, e un piano que pertenceu a María del Carmen, polo que o seu legado é fundamental para poder pensar na música vinculada a Risco ou, máis alá, a música vinculada á Fundación Vicente Risco. Un día antes, o venres 27, o Teatro Principal acollerá a estrea absoluta en galego da ópera Loba Branca, baseada nun conto tradicional recollido por Vicente Risco. É a estrea mundial no Teatro Principal de Ourense, na Rúa da Paz, onde naceu o propio Vicente Risco, Dunha ópera composta por Brais González, que é o coordinador do ciclo de música de cámara Neoartistiñas da Fundación Vicente Risco desde hai 2 anos. Un ciclo que leva 10 anos e en que Brais González, que aparte de ser compositor e tamén pianista, pois vén interpretando distintas obras precisamente no piano que pertenceu a María del Carmen Fernández Gómez, a muller de Vicente Risco, un Ortiz y Cusó de 1904, polo tanto un piano que ten 120 anos. El Día de la Bici de Ourense llenó la ciudad de ciclistas de todas las edades. La 38ª edición del Día de la Bici de Ourense llenaba ayer la ciudad de ciclistas de todas las edades. La Semana Europea de la Movilidad promueve el uso de transportes sostenibles y el Día de la Bici es la cita más importante. La Fundación Nado Moure Pro Deporte y Más Deporte en la región organizan un evento que reúne a familias enteras. Hay quien presume de haber participado 38 veces. Probablemente este sea uno de los eventos sociales más importantes del año en la ciudad. La cita, celebrada ayer domingo, volvía a ser un éxito. La salida estaba prevista para las 12 desde la Alameda, como manda la tradición, el mismo lugar en el que termina el recorrido. Una ruta teñida de azul gracias a las 3.000 camisetas que repartía la región. Daniel Berdomás y Brais Mirón ganaron el Rally Ribeira Sacra. El equipo de Alberto Meira y Avelino Martínez con un Skoda Fabia Rally 2 fueron los segundos en la prueba y se llevan el subcampeonato gallego. El equipo formado por Daniel Berdomás y Brais Mirón con un Skoda Fabia R5 consiguió imponerse en el Rally Ourense Ribeira Sacra, prueba valedera para el Campeonato de Galicia de Rallys de Asfalto en esta temporada 2024. Desde o inicio xa se prevía que a climatoloxía pois sería moi cambiante e sin dúbida así foi. A verdade é que o tempo estuvo moi alterado en todo momento, creo que eso marcou un pouco o rally e pola nosa parte pois moi satisfeitos, non? A nosa primeira vitoria absoluta dentro dun rally, un rally especial para nós no que tivemos tres abandonos nas tres últimas veces que viñemos, cal, pois bueno, creo que nos devolve unha espiñiña que tiñamos clavada con el e estamos moi contentos. Agradecer aos patrocinadores, sobre todo ao equipo que fixo un traballo inmellorable durante todo o fin de semana, coa posta a punto do coche e con ter todo o día, e a verdade é que nada, ca mente un pouco posta pois no San Froilán xa e con ilusión de intentar loitar por outra vitoria. Los ganadores emplearon un tiempo total de 55 minutos y un segundo y aventajaron en medio minuto al segundo equipo clasificado, el formado por Alberto Meira y Avelino Martínez, con un Skoda Fabia Rally 2 que además logran matemáticamente ser subcampeones gallegos en esta temporada. Sí, a verdade é que foi un rally moi duro, non sabíamos que reglaxes facer, se rodas de mollao, se de seco, ao final montamos blando pola mañán e o primer tramo estaba totalmente mollado, o segundo estaba un pouco húmedo, bueno, todo o día de liada, hasta incluso nesta última sección que estábamos eu con roda media montada e empezou a caer un chubasco super grande, tuven que andar a correr, montando rodas, va, a verdade é que non nos respetou moito hoxe o tempo, pero moi contentos,. Un rally que nos gustou moito porque estamos facendo moitas probas de cara ao ano que vén, unha loita moi bonita con Dani e con Brais, que fixeron un carreirón hoxe, felicitalos, como non pode ser de outra maneira. La tercera posición final fue para Javier Martínez Carracedo y José Antonio Vázquez con el Renault 5 GT Turbo, en este caso a 4 minutos y 22 segundos del vencedor, y que poco a poco se fue beneficiando de algunos abandonos que hasta ese momento ocupaban dicha posición. Eso sí, el piloto de la Estrada volvió a demostrar una vez más que cuando el terreno está resbaladizo y los tramos combinan zonas húmedas y secas, es un verdadero especialista. Nós, a verdad, vivímolo claro, cando hai neutralizacións, claro que non lle gusta a ninguén, pero bueno, hai veces que teñen que ser e teñen que ser. A mí o que me queda pena que os rivales que estaban diante nosa, pois que estén fora, porque a min gústame ganar e ganarlles, e non así retirándose. Foi unha pena Jorge Pérez, que tiñamos aí unha lucha bonita, Jorge Pérez o do Porsche, e sí que me dou moita pena que quedara fora por un problema de palier no tramo anterior. E bueno, ahora nós nestes últimos tramos xa fomos a pasar e a terminar, porque bueno, estábamos cunha ventaxa bastante boa e bueno, e foi así un terceiro puesto non luchado ao final, en principio sí, á mañá corremos moito e saleunos bastante ben, só nos equivocamos nas rodas no tramo que cando empezou a secar, nos salimos con mollao e aí sí que fastidiamos bastante a clasificación. Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche. Nosotros nos vemos mañana a la misma hora. Adiós.